Neste 4 de outubro comezaron as obras no Gorgullón, uns traballos agardados e necesarios para a cidade, segundo palabras do alcalde. Eu creo que era unha obra necesaria porque se unha rúa, bueno, digamos que estaba fora, digamos, fora do modelo de calidade que queremos poñer en toda a cidade, por onde entran pois 80.000, esperamos, dice Tino Lores, que probablemente para os próximos anos serán máis de 100.000 peregrinos que pasan por aquí e que van a levar unha impresión dunha cidade de altísima calidade. Esta obra do Gorgullón contará cun prazo de execución de 8 meses e Lores lembrou nesta xornada que a empresa adxudicataria EC Casas incluiu melloras sustanciais na súa oferta. A mellora máis importante ten que ver coa sustitución do pavimento de formigón ou de asfalto por un pavimento de alta calidade, de lousas de 50 por 50, de 8 de alto, para que poida permitir o paso de coches, porque vai ter circulación, ainda que vai a ser de preferencia peonil, e entón realmente foi unha mellora sustancial na calidade da obra, non? Trátase dunha obra que completa o camiño portugués ao seu paso pola capital de provincia. En todo caso, eu estou contento, é unha obra que coa baixa queda 1.300.000 euros, máis ou menos, con algunha mellora, e que, como digo, vai a completar o camiño portugués a Santiago de Compostela, pois, por toda a cidade, e que vai a ter continuidade coa obra que está moi avanzada da Virxe do Camiño e coa posterior do Burgo, que está neste momento, estánse analizando as ofertas por parte dos técnicos municipales para adxudicala o máis breve posible. Nada, que a obra adxudica unha empresa de Pontevedra, EC Casas, que ten demostrado a súa capacidade de execución, de calidade nas obras e seriedade, e nada máis, estamos encantados. Non bailo porque teño a columna mal, pero senón faría un baile aquí a respeito da alegría que me dá, pois que empecemos a obra xa, non? Uns traballos que, lembramos, contan cun prazo de execución de 8 meses e cun investimento de 1.300.000 euros.